O obxectivo é saborear cada etapa e facendo o camiño francés do revés, esta ruta comezou polo final, presentándose en Santiago de Compostela. Dende as 8 da mañá, Lucía Freitas estivo a preparar os petiscos que ofreceu na terraza do Hotel Costa Bella. Estamos facendo a brasa, mira como cae a gotiña, é unha ventresca de peixe espada rosa, vale? Simplemente volta a volta, imos acompañala cun pouco de sema de ovo e logo imos a rematala cun verde de allo porro, finiño. Escabeche tepedo con quenlla, ensaladilla con lombo de peixe espada curado, diversas opcións de sushi. Lucía Freitas fai propostas vanguardistas e algunhas lembran a carne, como o embutido de peixe espada rosa. Din que é a carne do mar porque é volta a volta, ten moitísimas maneiras de traballalo, especialmente con esas receitas típicas da carne. Representamos prácticamente o 90% da flota europea que se dedica ao peixe espada, a quenlla e a outras especies acompañantes, pero como non é un produto que se comercialice aquí nas pescaderías nin na hostelería a un nivel importante, pois é un gran desconocido. Durante 2 meses, de Estella a Compostela, diversos restaurantes ofrecerán pratos que teñen en común estas especies. Este ano, pois non sei se sabedes que aumentamos pois o consumo per cápita de peixes aquí en Galicia, aumentouse hasta os 23 kilos pois por persona. Algo pois moi importante, sobre todo tamén consecuencia do gran traballo que se está facendo tanto por parte do sector como da Administración galega. Hai máis de 800 anos, o Códice Calixtino guiaba os peregrinos e tamén informaba das posibilidades gastronómicas da ruta. Peregrinos do Mar recolle ese legado dándolle outra volta.